Finalmente haberá que agardar para que Sito Miñanco declare na Audiencia Provincial. O xuizo contra o capo cambadés e outros catro acusados non se chegou a retomar esta mañá, despois de que o tribunal aceptara a trámite dous recursos solicitando a recusación de dous magistrados. Sí, la sala con buen criterio ha admitido a trámite, lo cual no significa darnos la razón, pero ha admitido a trámite el incidente de recusación y por lo tanto se abre toda una pieza de recusación que tardará un tiempo en resolverse y con ese resultado se acordará lo que tenga que ser. Os recursos foron presentados polos avogados de Miñanco e da súa filla, Rosa María Prado. Consideran que dous dos magistrados que forman o tribunal están contaminados, xa que no 2011 participaron noutras decisións previas sobre a instrución da causa. Primeiro, sobre a competencia de que xulgado debía instruíla, Vilagarcía ou Cambados. Segundo, unha resolución sobre a nulidade na que non se citaron as partes á vista, só ao fiscal. Es el auto que resuelve la competencia en el cual no se citó a las partes a la vista, sino que solo se citó al Ministerio Fiscal, lo cual genera indefensión y se vulnera una norma esencial del procedimiento y nosotros planteamos la nulidad de ese acto que lo resolvieron ellos, por lo tanto debería ser otro tribunal el que resolviese si ellos actuaron correctamente o incorrectamente. Con esta decisión ábrese un proceso que tardará un tempo en resolverse. O contido dos escritos deberá trasladarse ás partes para que fagan alegacións e logo conformarase unha nova sala para decidir na Audiencia Provincial. Se considera que hai motivo para a recusación, deberá formarse unha nova sala. Hombre, porque estamos planteando algo bastante importante, que es el derecho al juez imparcial y por lo tanto ellos, como buenos conocedores del derecho, lo que han adoptado es una resolución para curarse en salud y que no se cuestione la imparcialidad. O sea, están siendo cautos y me parece que es la mejor decisión que se podía adoptar. O abogado de María Rosa Pouso, exmuller de Miñanco, anunciou que se sumará á petición de recusación plantexada polos outros defensores. Os cinco acusados sentan na bancada por un presunto delito de branqueo de capitais, polo que o fiscal lles pide 6 anos de cadea e 10 millóns de euros de multa.